das cancións, aínda que é verdad que as primeiras, cando era pequeno, non collera tampouco moita consciencia da lingua, sí que, en plan, empecé a escribir en castelán, logo pouco a pouco dixen, pero por que non vou falar na miña lingua, na lingua que falo cos meus amigos, cada vez máis, porque de pequeno non falaba cos meus amigos, na lingua que falo con meus pais, na lingua que falo con meus avós, por que vou ter que cambiar a unha lingua que non é a miña, que aínda que a sepa falar non é a miña, sabes? Entón dixen eu, pois nada, vou probar a nada, a cantar na miña lingua, e foi o que pasou. Claro, claro, porque ti dis que na túa familia, entón, falaba todo o mundo en galego. A ver, o meu tema co galego é un pouco curioso. Eu, na miña familia, cando eu era pequeno, como na familia de moitísima xente que aínda que ten pai galegos falantes, pois sobre todo os seus pais se criaron durante o franquismo, teñen moitísimos prexuizos sobre a lingua e todo eso. Na miña familia, na que meus pais e meus avós falaran galego sempre, a min, cando era un bebé, como a moita xente, me falaban en castelán. E foi gracias a miña irmá que pouco a pouco foi, sabes, meus pais falaban entre eles en galego, pero a min falaban en castelán, porque é mucho mejor para afuera, para todo eso. Entón, miña irmá dixo, pero por que non? Entonces aí empezaron meus pais a falar en galego, pero eu seguía falando castelán, porque ademais dos meus pais, eu a tele, quitando a TVG, todo en castelán, en Viveiro casi todo o mundo fala castelán, na escola aínda máis, porque na escola fala todo o mundo castelán porque tal. Entón, cando vamos sendo máis maiores, hai xente que vai tomando conciencia da lingua e tal, pero aínda así un 75% da xente no instituto fala castelán. Entón, tal, o meu cambio a pasar a falar galego na casa foi gracias a miña tía Rosa, que lle mando un bico desde aquí, que estou moi agradecido, que vive en Foz. Entón eu fora pasar uns días con ela, isto sería a principios de primaria ou algo así, non sei exactamente cando. E dixo, no, aquí ou falas galego ou non te entendemos. Entonces, a partir de aí, xa empecé a falar galego na casa sempre. E despois, cos amigos e tal, pois foi pouco a pouco, foi un proceso de irte acostumando a que a xente que moitas veces, por exemplo, con rapaces que na súa casa falaban galego e que son os meus amigos, falábamos en castelán, entón non entendía moi ben por qué. Entón, pouco a pouco tal, e houve un caso curioso, porque eu cambiei o nome, antes era José, agora son Xosé, e o meu profesor de galego sempre me chama José, porque me conoce desde que era pequeno. Entón, díxome, rollo, un día estaba tal, non sei que, chamoume José. Isto foi, non sei se en cuarto das ou en primeiro de BAC, a principios, e díxome, non sei que, José, e dixen eu, chámame Xosé, e díceme, sí, moito Xosé, pero as chavalitas van que lles falas en castelán que te escoito eu. E aí fíxome reflexionar moitísimo e dixen eu, hostias, e por qué, sabes? Entón, desde aquela falolle a todo o mundo galego, porque o vexo moito máis coherente e porque, a ver, obviamente, se me ven alguén que é de fora e que me di non sei falar galego, pois non teño problema, se me pide educadamente, non teño ningún problema en cambiar o español porque é unha lingua que sei e que facilita a comunicación, pero se vais con aires de superioridade e habla español que estamos en España, mando a tomar polo cu, xa está. Es. Siente como entra por los teus ouvidos. Este ritmo lento non se vai repetitivo. Sempre representa estilo combativo. O que levo dentro saco fora cando